Unha mala nova, evidentemente, o paro que sigue aumentando e a situación económica de moitas familias, como a maioría ou case todos os seus membros en paro é máis que preocupante. Cambiamos de asunto para chegarnos agora a outra nova, neste caso máis lúdica, xa que hoxe facíanse os honores á presentación do que é a festa do salmón. Xa saben vostedes que se celebra en maio e había cousas por desvelar, entre elas, por exemplo, quen era o pregoeiro ou quen son as persoas que levan as insignias de ouro do salmón. Bueno, pois o pregoeiro será Olimpio Arca, o mestre e escritor estradense, e entre as insignias de ouro estará, por exemplo, a cociñeira tamén estradense Nieves Feros. Agora chegamos precisamente á comparecencia en rolda de prensa esta mesma tarde do presidente do CID, do Centro de Iniciativas e Turismo Estradense, e, por suposto, tamén do concelleiro de Cultura da Estrada. Efectivamente, como acaba de decir o señor concelleiro de Cultura, a comparecencia miña por representando o Centro de Iniciativas e Turismo da Estrada é para dar a coñecer o nome, en primeiro lugar, do pregoeiro que vai ser desta 37ª xa Festa do Salmón. Como digo, en reunión mantida no CID o pasado día 19, acordouse solicitar de don Olimpio Arca Caldas que fose o pregoeiro desta edición. Bueno, efectivamente, don Olimpio aceptou. É unha persona que non vou ser eu que no presente na Estrada, notoriamente conocido por todos. En calquer caso, pois, todo o mundo sabe que don Olimpio, ainda que haya nacido en Cuntis, pois leva toda a vida na Estrada, dedicado ao mundo da cultura. Ten un montón de títulos e de pronunciamientos, pero eu sei que ele lle gusta, a mí tamén me gusta consideralo fundamentalmente como un mestre. Don Olimpio, o que é por encima de todo, é un mestre. Foi o primeiro presidente que tuvo o Museo do Pobo da Estrada, Manuel Reimóndez Portela. É un home que está condecorado ca Cruz de Alfonso X el Sabio. Foi o gañador tamén do primeiro premio xornalístico Manuel Reimóndez Portela. E, bueno, como todo o mundo sabe, pois é autor de máis de unha vintena de libros, é un home que biografiou a un montón de estradenses, algúns incluso que rescatou do olvido, etc. Como digo, bueno, é unha persona absolutamente coñecida, actualmente preside a Fundación Terra Termarum, foi de Cuntis, foi durante moitos anos tamén membro do Centro de Iniciativas e Turismo, unha labor extraordinaria durante moito tempo, e pertenece tamén a outra asociación moi coñecida na Estrada, de moita relevancia, como é Fillos e Amigos. Bueno, pois don Olimpio, se non hai novedad, será o pregoeiro da Festa do Salmón o próximo día 16. Por outra banda, tamén se propuxo se conceder a insignia de ouro, de salmón de ouro, a doña Nieves Feros Sangiao. Nieves Feros, como sabemos tamén, estradense de Agar, é unha cociñeira que ten un renombre xa que empeza a sobrepasar incluso as fronteiras galegas, autora xa de 3 libros de cociña, o salmón en galego, foi o primeiro deles precisamente, a cociña en galego, e por último, cociña caseira galega, libros algúns deles esgotados, con unha tirada extraordinaria. Bueno, pois, doña Nieves será, como digo, unha das premiadas, das recoñecidas ca insignia do salmón de ouro. Cabe destacar dela que é unha persoa que lle gusta moito preparar platos populares, é dicir, platos que se poden condimentar con produtos naturais, ou quen dixo que era un pouco a antítesis da cociña rápida, non? Foi unha persona emigrada, como tantos veciños nosos da Estrada, botou 30 anos ou cerca deles en Alemania, e despois de volta xa pois estuvo traballando no coñecidísimo restaurante Nixon, hasta a última hora pois na Bombilla, non menos coñecido. Estuvo tamén traballando nos comedores do Centro de Discapacitados Psíquicos de Sallar, en Caldas, e, bueno, como digo, pois temos a honra de recoñecer a esta persona que non só cociña, senón que sabe e ten a xenerosidade de dispersar entre todos os seus coñecementos. A proposta
do Concello da Estrada, por iniciativa do Concello da Estrada e a proposta da Sociedade Deportiva Río Ulla, concedeuse outra insignia de Salmón de Ouro ao médico Dr. Cota, don Juan José García Cota. O Dr. Cota, como é sabido tamén, outro estradense, é actualmente xefe dos servicios médicos da selección de fútbol, da selección absoluta. Entrou na selección de fútbol sendo médico en primeiro lugar da selección sub-15. A continuación pasou a responder en esa faceta da selección sub-20 hasta que fai uns anos pois xa é o responsable como digo, da selección absoluta. É traumatólogo, especialista en medicina deportiva. Bueno, pois é unha persona que nós, desde logo, desde o CID, apoiamos esa iniciativa porque nos parece que é merecedor deste recoñecemento que se lle fai. Bueno, por outra banda, para min é unha satisfacción enorme confirmar que, por fin, que sí, que este ano vamos a poder publicar, coincidindo ca Festa do Salmón, que se podrá entregar o libro, ou distribuir o libro. E digo o libro porque vai ser un libriño, quizá por tamaño, no que se recollen unha escolma dos pregóns que hasta ahora existen da Festa do Salmón. Está en imprenta, está moi avanzado, por suposto, gracias ao patrocinio do Concello da Estrada, e moi concretamente da Concellería de Cultura. Vai ser un libro moi digno, tendo en conta, sin embargo, que os tempos de crisis afectan a todo o mundo, e a iso tamén. Temos xa concretado o número de pregóns, van a ser 21, pudera ser a última hora 22, pero o que sí podo dicir é que vai a ser un pouco a representar o que é a alfa e omega da Festa do Salmón en canto aos pregóns, porque leva o primeiro pregón de Filgueira Valverde e esperamos ter tamén para poder publicar o último, que será de don Olimpio Arca.